Que a ensalada, grega, que xa temos feito moito, anima moito. Nunha sopa fría, incluso despois en brunoas por riba, queda espectacular. E outro xeito, a prancha. A prancha marcamos unhos liscos de cogombro dun centímetro, igual que marcamos uns tomates, por exemplo, e marcamos os cogombros tamén a lume forte e que queden torradillos, tamén quedan espectaculares. Bueno, comezamos. Comezamos poñendo o lume. Ben, aquí imos a cocer os ovos. E aquí o cuscús, que é onde imos a hidratar o cuscús. Aí queda. Para os ovos, sinxela esta receita. Sinxela, pero hai que animarse a facer este tipo de ensaladiñas, porque ademais, non sei, pero na miña casa vai por prato único, eh? E, bueno, isto vai perfecto, e ahora que chega o calor, tampouco apetece moito máis. Creo que vamos a ter ademais din que un verano bon. A ver si é certo. Vale, 3 oviños. Imos usar 2 deles, casi seguro. Non o sei, despois miramos a proporción do que temos, do que vamos a facer, non? Vamos a facer 5 ou 6 canos, xa mirarei. O que imos a reservar é unha xema destes ovos para facer a vinagreta. Vai a quedar un pouquiño máis compactada a vinagreta, vai a quedar moitísimo mellor. Veña, oviños para dentro. Aí, a cocer. E comezamos de picar, aquí a picar. Mirade, para os cogombros teño mandolina, pero non vou a facelos hasta o último momento, que é cando vos vou a cortar, non? Agora vou empezar. Cos tomates, todo isto temos que picalo. E temos estes lombos, que isto é da ventresca dun atún. Son das partes máis, con máis grasiña, e que, bueno, pues que aportan moitísimo, moitísimo sabor. O peixe azul, xa sabemos, non? Donde están todas as súas, o seu sabor, por que se caracteriza? Pois precisamente por eso, por a súa grasa. Con un, eu penso que vai chegar con este, eh? Despois miramos a ver. Fora. Unha vez lavado, que xa o temos lavado, evidentemente, vamos a facer así, mirade. Collemos en 4, e vou coller un cunco e un coador. Así e así. Unha vez que o teñamos cortado en brunoas, o que non nos interesa é que quede moi acuoso. Senón despois non compacta moito, sabedes? Compacto quero decir cando consigamos se nos pode desfacer o rechego. Entón aí é donde de algún xeito temos que buscar unha textura. Esa textura, igual que cando facemos, por exemplo, queremos montar unhas albóndigas, non? Que regulamos ca xema de ovo para que pegue un pouquiño a albóndiga, pero depois moitas veces, ui, iso parece que quedou así, que non compacta ben, non sei que, e tiramos do pan relado, non? Bueno, pois aquí non podemos botar pan relado. Podemos botar o que nos dé a gana. Pero sí que é certo que vai compactar un pouquiño ca xémola de trigo, co cuscús, vamos a evitar, para que compacte mellor, quitándolle a parte acuosa. Entón, o que facemos é deixalo aí, así, anaquiños pequenos, e aí vai escoando. Vale. Esa parte duriña tamén a retiramos, eh? Vedes, isto, por exemplo, non nos interesa, esta parte do tomate, non nos interesa moito, é igual, eh? Con tal de que quede, inda que vaya, da igual. Quero que me comprendades. Ahora mesmo, que é evitable? Bueno, pois xa retiro. Aquí tamén que é evitable? Bueno, pois xa retiro. Por que? Porque hai moita auga aí. Eso, despois, o queredes guardar, eso, o guardades, se vai para unha sopa, vai para un rustrido. Tirar, nada. Nada, nada, nada. Se están facendo, se están usando xa. Bueno, sempre se usou. Porque cando había fame, na época do fame, que agora moitas veces resaltamos, non? Partes tan, digamos, feas ou tan que non atraían, como podía ser as ovas, e agora estamos falando de que, oi, que non pasan, non baixan, ora pájanse ben, por unhas ovas de pescada, por calquer tipo de ovas. De feito, cando te liban o peixe,
Xa moitas veces deixan que limpan o peixe ben, pero deixan as ovas. As ovas non as ta deixan dentro. O cual, alegro-me moitísimo, porque ti vas coller uns rapantes, e son uns rapantes vos, e veñen con unhas ovas e te veñen dentro, evidentemente, eu esas ovas a retiro. Frío rapantes. Sal, fariña... Ora, que con esas ovas van para a prancha. Fan un prato especial e aparte. E despois hai outra cousa, máis que se están facendo moito con elas, e, bueno, calquer restaurante xa prácticamente que teña un pouquiño de peixe, xa ten unhas oviñas secas, con un pouquiño de sal, despois moitas veces afúmanse, eso é un umami, eso despois con un relador, relas por enriba dun peixe, que é unha virguería. Vale. Veña. Bueno, é aí que vaya soltando a uguiña. De feito, vou facer unha cousa que é salgar un pouquiño xa tomate. Temos que lembrar despois que salgamos o tomate para cando corrixamos de sal. Porque a sal sabe deso que fai, non? Deshidrata. Vale, veña. Vaime chegar. Millo. Un cunco. Así grabados. Un pouquinho de millo. Aí. Vale. Tamén. Chega. Fora. Queme un pouquinho de auga dese millo. E facemos así. Retiramos ese exceso de auga que caeu aí. Estamos retirando, preocupándonos por esto, si botamos después unos aparte. Non pode ser. Non todo unha solución. Ahora estes papéis de cocina. Lembro o meu pai, non sei se en todas as casas, meu pai echaba matatrapos. Tiña o seu sentido. Dicía, coño, hai un matatrapos. O sustituto do trapo. Vale. Seguimos. Pementos, que... A ver, estes piquillos, ainda vou a facer unha, que ainda esta tempada ainda non fixemos ningunha de pementos así recheos destos de piquillo, non fixemos ningunha, e toca, porque tamén son moi, os pementos estes recheos son moi empanadas. Dijo así, porque podo enchar prácticamente o que queiras. Si que hai unhas certas receitas donde xa están estudiados, non? Porque isto, a ver, igual que agora, podemos facelo en quente, metidos no forno, podemos fritilos, ou podemos poñelos en ensalada. E se exactamente o que estamos facendo agora o metemos dentro dun pemento destos, tamén queda espectacular. Si é certo que estes pementos temos que mirar que estén asados, que sexan pementos do piquillo asados e que estén asadiños. Hai algúns que son pelados. Os pelados non están asados. Entón, se comemos moitos, pois iso pode sentar mal a barriguinha, vale, non vamos, pero sí que son destas cousas fortes que, bueno, pois, que algún que parezca un pouquinho, non fai falta tampouco parecer moito desto, pode sentar mal. Por eso, os piquillos, moitas veces, incluso, cando acompañamos tamén a un bisté e demais, miramos e tal na lata que estén así, porque, se non pode sentar mal. Que é o que temos que facer? Tirar unha prancha e tal, e nada máis, marcalos un pouquinho máis, cocelos. E dire, entón, por que ven así? Venen así porque o que lle fan, neste caso, evidentemente, están asados. O que non están asados, o que lle fan é meter un petardazo de calor para poder pelalos. Pero non chegan a asar. Que pasa con este ovo que non levanta fervor? A ver, home. Bueno, o cuscús xa... Xa puxen eso a quentar, que hai que... Bueno, ter que quentar outra vez, xa. Moi ben. Fora. Un trapiño. Pasamos. Coitelo. Tamén. Máis cousas. Esto fora. Bueno, poña por aquí. E isto aí. Ben. O peixiño. Uau. Que rico. Agora mendo. Mi madriña estuvo pensando, teño unhas ganas de botar aquí a boca.
porque o arrecendo tamén é bon. Aquí non foi falta nin cortar, isto desfaise no momento que comenzamos, aparte que a min gustame, non? Se non o tedes así ben tresca, tedes das migas, non? Pois non pasa nada. Agora, importante, isto sí que é importante, que sexen aceite, un aceitinho de oliva bo, que estes sabedes. Queredes guardar a línea? Bueno, vale, en auga, vale? O natural, vale, estou de acordo. Pero o que tento para dar ahora mismo é o arrecendo da mistura de un bo aceite de oliva con un bo peixe. Eso é o que fai dizer, no, non podes. Mientras cociñamos, non podemos. Como estou falando dese aceitinho, ademais, aquí hai un pouquinho que non escude todo isto, así que vou meter un chisquinho nada máis. Vou lavar un pouquinho as pezuñas. E seguimos. Fora. Os ovos están a piques. O queixo. Opcional. Que tedes un queixo, sabedes aquí tamén, un queixo, un feta. Queda moi, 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 moi ben. Vale, nas ensaladas. Ahora, se tendes queixo do país, un tetilla, un San Simón, un cebreiro, quedalle ben. Un cebreiro podía quedarlle ben. O mellor, se botamos un cebreiro, non lle botaría o pemento neste caso, non? Para darlle máis presencia ao cebreiro e que domine a potencia do sabor dese queixo. Igual en anaquiños, Así, temos a paciencia de facer así, en vez de amontonalos un riba de outro, imos colocando e temos a paciencia de cortalos así en anaquiños pequenos. Vale. E quédame cocer os ovos e montar. Este prato, outra cousiña que ten, é que podemos, sin ningún problema, non aliñamos hasta o último intre, o aliño xa o temos preparado, temos o aliño, e máis temos montados os roliños, eso, incluso xa pola mañá, nos vamos á praia, ou nos vamos ao río a dar un chapuzón, ou a tomar o refresco, o vermud, a mañán e demais, e voltamos e temos o xantar feito. Outra cousinha tamén que é ideal, que eu fajo moito, non sei vos, eu creo que agora mesmo, ademais, a xente está se tirando, co que vou a decir, o de comer fora, eses espacios públicos, non, que temos en moitos concellos, de levar o tupper, levamos uns canelóns aquí deste cogombro e xa temos feita a ensalada. Podemos incluso contar por unidade, non? Pois, oye, van tres rolos por persoa. Pois xa está. Que somos tres? Pois nove rolos. Botade sempre un de máis. Pois se algún quere repetir e quedou que non dixan. Moi ben. Fora tamén. Quédame a ensalada de cogombro, é dicir, cortalo ca mandolina, que vou a esperar a ter os ovos cocidos, e que me cozan estes ovos. E nada máis, e por o resto, vos tis cun ollo e dentro de nada. Tres segundos estou con vos outra vez. Ta agora. Bueno, pois mirade, xa teño medio chollo feito. Estaba aquí porque, ademais, é moi entretenido o cogombro. Mirade, collín, o único que fixen foi mesturar o caldo que tiñemos aí a ferver co cuscús. Tres minutos, a mesma cantidade. Tres minutos e aquí temos. Xa lle botei unha cullerada, pero voulle botar un par delas máis. Aquí xa diante vosa, Xa teño un feito, que se non me dá tempo, media hora non me dá tempo de facer todo. Ha de chegar. Xa lle botei un pouquiño de ovo. Estamos deixalo, bueno, vou deixalo aquí para non contaminar. Un pouquiño de ovo. E despois, coimos a traballar, imos a darlle ese xeito, non? O cogombro, cortamos en liscos, que pode ser camandolina ou pode ser amao. E que facemos despois, moitas veces, que nos sobre todo este cogombro? O único que facemos é picalo e metelo dentro. Vale, e senón, isto ideal,
para facer esa ensalada que vos falaba antes, da ensalada Maribel, en Brunoise. Ideal. Está prácticamente sen sementes, está moi xiquiño, pero unha ensalada é moi, moi rico. Así que, igual, vai para dentro. Como chegamos aquí? É simplemente facer así. Isto o quitamos. Isto faise ensaladiñas, así faise con eles. Un así de pé, e xa temos aí tamén para un platado, sí. E este fora. Ben, agora, mirade, con eles laminados. Collemos un e que un monte sobre outro. Non vos preocupades si ten estas partes. O que vemos a facer é montar pola metade. Así. Así. E así. Así. E ben, vou a traballar aquí en riba da tabua. Baixamos, ordenamos isto un pouquiño, limpamos, cambiamos para aquí. E aquí, teño unha cámara aquí arriba, sabedes, eu sei que mola. A min gustame, por exemplo. Así. Non vos compliquedes a vida. Se non queredes facer este montaxe, que este montaxe, digamos, que é para subir o prato, non? É para empratar esa milxeite individual, facedes así, mesturades todo, estedes aquí unha ensalada de primeira, De primeira. Isto é por darlle reviravoltas ás cousas, non? Por facer estas cousiñas bonitas. Despois montamos a vinagreta e listo, a ver. Aí. E aí, vale. Collemos o cogombriño, o cogombro, o cogombriño e o pequeno. O cogombro é este grande e o cogombriño é o que os comemos en vinagre. Que decía Rafa, e vou te aprender... que é moi bonito, o galego gastronómico é moi, moi, moi bonito, moi bonito. Que pasa? Que si é certo, De que moita xente, sobre todo, pues non está acostumado, porque non por nada, non é por cultura, é que porque a alfábega, cando chegou a alfábega aquí? A nosas avoas decía antes había perixel e loureiro que alfábega, nin... Agora non, agora estamos aprendendo, non, todas estas cousas. Bueno, aí témolo, de acordo? Fora con iso, tamén veña, que se me xunta moitas cousas. Aquí. Ben, temos aquí, despois hai que limpar o prato, Agora, collemos un cunco. Unhas bebidas ou unhas sementes, neste caso, de xirasol. E aquí teño unhas améndoas e un pouquiño de ceboliño. Collemos as améndoas laminades, picades, deixades algunha en beira, eso como que irades, vale? A importancia dos froitos secos e das sementes na nosa dieta diaria. Diaria. Se non vai agora nunha ensalada, pois pode ir por mañán, un yogur ou de merenda. Pero hai que metelas, Igual que a froita, igual que a verduriña, as améndoas, perdón, as améndoas non, os froitos secos. Agora, non idades a coller froitos secos torrados e cargados de sal. Porque entón aí vai por un lado bom por un. E por outro aí metemos a pata. Moi ben. Esa quixo caer, non me vou agachar a forala, despois vai. Aí está. Aceito de oliva virxe extra. Seis por tres, seis partes de aceite por tres de vinagre. No meu caso, de mazá. Un chisquiño de sal, unha cousa que vou contar tamén, aí non metín nada de sal, nada. Lembrades que ao principio de todo o tomate metino con un pouquiño de sal para que botara toda esa auga por fora, non? Bueno, pois ese é a sal que leva, porque temos encurtidos, todos esos encurtidos xa teñen sal, vale? E inda en riba imos a salgar un pouquiño ca vinagreta, polo tanto, tiramos de freo de mau. Tiramos de freo de mau.
Ben, ceboliño fresco. Dalle frescor. Dalle moito frescor. O ceboliño está moi, moi bo. E o verde, cando salen as cebolas, esa parte verde tamén está moi, moi bo. Que nos queda por aí? Ovo. Que collemos a xema do ovo. Aí está. Mesturamos un pouquinho máis da metade do telle. Ou a metade, máis ou menos. Temos aquí un aliño que... Uau, isto está boísimo. Boísimo. Todos os ingredientes están ricos. Ahora, temos que darlle moita, moita, moita importancia aos aceites e aos vinagres que botamos aquí, E se hai vinagre do Ribeiro e galego, mellor. Non vai empalagar, non vos preocupéis, dice, moito, moita vinagreta que va, está riquísimo. Tamén de meter a hoja aquí. Mirade, vou limpar un pouquinho por aí as beiras do prato e vémonos aí na esquiniña da mesa. Agora. Sen dúbida, unha ensalada de cogombro é un dos pratos máis agradecidos nos días de calor. Cocemos 3 ovos e hidratamos o cuscús. Cortamos en liscos un cogombro e reservamos. O resto do cogombro picámolo moito do mesmo xeito que o tomate, o xamón, o atún, o pemento, o ovo e o queixo. Incorporamos o millo, un chisco de aceite e mesturamos. Facemos os rolos de cogombros e preparamos unha vinagreta con vinagre, bebidas, améndoas, sal, pementa e xema de ovo. Cubrimos con esta vinagreta os canelóns de cogombro e listo para comer. Bueno, pois outro xeito de comer o cogombro. Non me digades que non é elegante, Podemos facelo exactamente como facíamos antes, sin facer este roliño, ou facer un prato principal de domingo, de poñer na mesa, así de xeito individual, e quedamos aí como auténticos chefs dos vos, Bueno, moi rico. Con esta liño, ademais, pensade os aceites, os vinagres que temos agora mesmo tamén en Galiza para subir a potencia, non? E para subir ese sabor. E sin máis, porque eu estou desexando agora mesmo meterlle un garfo a isto. Moi rico, moi, moi fresquiño, moi de brao, moi do tempo que nos ven agora. Un biquiño, unha aperta. O sorriso sempre na boca, por favor. Vale, e ata outro día. Chao.